plantexando a cuestión da coeducación, a Facultade de Educación e Traballo Social do campus de Ourense pon en marcha neste mes de outubro unha nova edición, a oitava do seu ciclo de literatura infantil e juvenil. Cada semana desenvolvese unha conferencia que permite establecer un diálogo directo entre o público interesado, sobre todo as e os futuros mestres e mestras que se forman no campus e as creadoras ou creadores de obras para as e os lectores máis novos. Nesta ocasión, a convidada foi a ilustradora Bea Gregores e a súa intervención xirou en torno ás protagonistas mulleres de conto. Pois pues estamos a presentar eh, unha, unha charla que vai falar sobre a importancia do álbum ilustrado e da presencia da figura femenina como representante, eh, narradora e eh, protagonista eh, nos, nos álbumes ilustrados para os máis cativos. Non? É sempre moi importante ter este tipo de, de referencias a hora de Eh, non eh, desvalorizar a figura da muller nas narrativas e, eh, bueno, imos tratar sobre, sobre esa gran importancia. Non? A ilustradora abordou a dimensión que lle dá aos personaxes femeninos tanto históricos como actuais na súa obra ilustrada. Un dos exemplos que plantexaba foi a la bandeira de San Simón. A la Bandeira de San Simón creo que é unha das obras nas que máis se reivindica o papel da muller, sobre todo a muller la, bregan eh, na dictadura. E eh, como tiveron unha forma de axudar e de eh, marcar a historia, de camar a historia desde os actos máis pequenos e máis fermosos que son os actos desinteresados. Non interesados. foron mulleres que axudaron os, os hombres nos campos de, de concentración que houve aquí na Illa de San Simón, en Vigo e eh, eh, con esos pequenos actos, completamente sen ningún tipo de vinculación con eles, eh, conseguiron cambiar un pouco a historia.